levo un par de anos, máis ou menos, creando contidos para docentes, futuros docentes. Os contidos que eu creo son en galego, porque para min é o natural. De media, máis ou menos, todos os vídeos que levo publicados pois terán de media unhas 3.500, non creo que chegan a 4.000 visualizacións. O vídeo que máis visualizacións ten debe andar máis ou menos polas 25.000. Pois agora vou vos contar o que me pasou. Resulta que outro día vin un vídeo. Tamaño es la letra que siempre hay que leer antes de firmar nada. ¿De qué tamaño es la letra? Arial, 12. Entón eu digo, hostia, vou coller este vídeo e voulle poñer de título Opositora 24/7. Foi o único que fixen. É un vídeo de 8 segundos, vale? A única diferencia cos que faigo habitualmente é que este vídeo está en castelán. As estadísticas deste vídeo é que son, o sea, unha cousa un pouco ridícula. En visualizacións pon 299.000, ten 13.000 me gustas. Unha lingua minorizada, imagino que a todas as minorizadas lle pasará o mesmo, nunca na vida se vai facer viral por estar en galego. En cambio, unha mierda, porque é unha mierda, de vídeo de 8 segundos dunha gilipollez sí que se pode facer viral. Incluso os algoritmos tamén maltratan a lingua galega.